vindeiro Día das Letras Galegas está dedicado á nosa música tradicional personificada nas cantareiras. Eu penso que a miña avoa, Adolfina, é homenaxeada porque é unha das mulleres que durante moito tempo conservaron e transmitiron as cantigas populares galegas. Que a roupiña negra bonda, que a roupiña negra bonda, ai la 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 la. Eso é algo maravilloso. Vale, vai, que cantar jalando coa súa garganta. Bota flores, todos queren ser os seus amores. Uh.